María González Albert, 41 anos, represento o Bloque Nacionalista Galego. Licenciada en Xornalismo, Ciencias da Información pola Universidade de Santiago de Compostela. Pois a día de hoxe pasteleira, que foi a miña pasión, e en breve espero que a alcaldesa da Rúa. No meu tempo libre moita lectura e moito audiovisual, moito cine, moitas series, é o que máis gosto, a verdade. Tamén a natureza, pero moito audiovisual. Pois unha clásica, eu son moi de música inglesa nos 70, 80, 90 e principios dos 2000. Gústame eso, non escuto casi música actual, a verdade. Pois El heredero, de Joe Nesbo, novela negra nórdica desta palomitera. O meu primeiro traballo remunerado e legal foi de bolseira na Consellería daquela era Agricultura, Política Agroalimentaria e Gandería, que estaba Castor Gago de conselleiro. E cobraba, creo que 500 euros, bueno, traducido, pero 500 euros. Unha cita célebre que me gusta repetir, non son moi de citas, pero bueno, esto de hasta la victoria sempre gostou. Pois todas as mulleres que pelexaron polos dereitos que hoxe temos medio asentados e que ainda queda moito por consolidar. Non demasiado. Gustaríame aprender máis de moitas cousas. Gustaría, ahora que te teño ti de diante, de tecnoloxía. Gosto moito de furgar nos aparellos. Evolución sempre. Pois a intentar traballar, a parte do meu traballo remunerado e o que me dá de comer, pois a intentar traballar pola rúa desde o Concello, a verdade. Público. O público servizo. Totalmente a favor. Refuxiados, pois refuxiados, eu creo que o problema dos refuxiados vai ser a vergonza de Europa cando nos miren as xeracións vindeiras. Vai ser a nosa vergonza. Recortes, pois a consecuencia dunha crise inventada na que nos quitaron moitos dos dereitos que conseguimos con loita obreira e sindical ao longo dos últimos 2 séculos e dos que vamos a tardar en recuperarnos porque eu creo que ve unha ola liberadora moi complicada. Pois a antipolítica. Para mí a corrupción é o grande problema do Estado español e o que provoca a desafección da política e ademais eu creo que é unha desafección que está pautada, é dicir, que eu creo que é casi sistematizada para que a xente sinta desafección pola política. Democracia. Eu creo na democracia, tanto creo que a xente ten dereito a decidir o que quere ser, tanto en Cataluña, como en Galiza, como en España, como en Suazilandia. Quero dicir, eu creo que se a xente ten unha inquedanza política, é responsabilidade da administración e dos políticos e das políticas vehicular esa sensibilidade que ten a xente. Entón, independencia, se queren, por que non? Non sei, a morte da democracia en España. Bueno, necesaria, neste caso, creo que foi unha medida populista, por desgraza, creo que non vai axudar moito se non ven acompañada de unhas inspeccións laborais serias e que se fixen no que hai que fixarse, en xente que está facendo xornadas completas cando están dados de alta a media xornada, xente que se dan de alta un luz para dar de baixa un venres e así sucesivamente, etc. O sea, un bon paso, pero ten que vir acompañado.
O desemprego é a lacra da nosa sociedade, máis en zonas do interior de Galiza como na que estamos nós, no que estamos moi pouco industrializados, temos moita dependencia dun único sector industrial, que é a louxa, e que ten que afrontarse desde administracións superiores dunha forma efectiva, quero dicir que non se pode facer moito localmente, podes facer experiencias concretas que consigas fomentar unha serie de postos de traballo e demais, pero se non ven acompañado unhas políticas serias, neste caso da Xunta de Galiza, que aposten polo interior de Ourense e de Lugo, pero neste caso de Ourense, para industrializarnos e darnos compensacións pola situación na que estamos, pois, para o futuro. Pois, que che direi? Direiche que para min Cabify e Uber a día de hoxe son un filtro para o emprego precario. O emprego precario, eu sei que o mundo do taxi ten moitas eivas, igual ou probablemente ten que adaptarse ás novas necesidades, aos novos tempos, ás novas formas de contratación e de mobilidade que ten a xente, pero para min este tipo de empresas como Cabify e Uber o único que fan é precarizar empregos e ademais vendérnolo como unha cousa fantástica e supermoderna. Creo que é un perigo. Trump, non sei nin como definilo, loucura absoluta. Pois a man que rixe Europa. Non gostando en absoluto de Putin, eu creo que a día de hoxe é o único contrapeso na política global a Estados Unidos. Pois o resto dunha forma de entender o Estado comunista como para min non ten que ser. Pois unha persoa que gañou unhas eleccións e que non sei, que agora resulta que como fai habitualmente Estados Unidos en Latinoamérica, cando non gosta que engañe unhas eleccións porque hai unha serie de intereses, pois hai que votalo da forma que sexa, ainda que sexa provocando unha guerra civil. Bolsonaro, pois un signo dos tempos que veñen no Brasil e dos que parece que veñen no Estado español e en outras zonas de Europa, e eu creo que moito pola falta dun contra... e volvo de Putin, non por ser Putin, pola falta dun contrapeso ás políticas globalizadoras capitalistas que hai hoxe. Creo que está derivando nesto. Macron, un bluff. Non o coñezo o suficiente, non o sei. A ver, que dá de si. Faltanlle moitas cousas. A rúa ten déficit... O primeiro déficit que ten a rúa é de cohesión, para min. E un problema de base que nestes 4 anos igual non soubemos atacar de frente ou non tuvemos as armas para facelo, pero eu creo que até que a xente non sinta a rúa no seu conxunto como propia, queda moito camiño por andar. Non creo que haxa unha primeira medida. A primeira medida que eu creo que non é moi popular, ao millor, pero creo que a primeira medida seria que hai que tomar no Concello da Rúa é facer un estudio real dos gastos e dos ingresos que ten hoxe o Concello da Rúa. Así que se fai nos orzamentos, pero os orzamentos permiten moitas cousas que un estudio serio igual non nos permite, non? Facer un estudio real de cuáles son os ingresos e cuáles son os gastos e ver a partir de aí que nos podemos permitir e que non. É dicir, para min, e repito, isto non é moi popular, o Concello da Rúa está hipertrofiado, temos moitísimos servizos que hai moitas cidades que non teñen e que non están valorados pola xente, e volvo o de antes de que falta visión de pobo, e temos carencias en aspectos fundamentais como o abastecemento de auga, que para min é o elemento clave que ten que surtir este Concello, e con eses datos encima da mesa pois haberá que tomar decisións. Sí. E máis,
para min, eu creo que a Bacofesta casi ten que aspirar a ser a festa do Brao. Agora mesmo temos unha situación na que hai unha duplicidade festiva, temos dous fines de semana seguidos de loucura. Eu creo que a Bacofesta ten ou pode chegar a ter unha personalidade que as festas de Brao da Rúa sempre careceron, porque son unhas festas... A mí, eu sempre gostei, porque sempre digo son unhas festas sin patrón religioso, son unhas festas laicas e están moi ben, pero lles falta unha certa personalidade que eu creo que lles pode dar a Bacofesta. Sí, por que non? O Codillo eu creo que é unha festa que se evolúe dunha forma similar a que ten evoluído o Botelo no Barco, na que a hostelería da vila, eu creo que nos últimos anos está empezando a evoluir cara aí, se pode aproveitar dela e a xente que se fai unha comida grande municipal e logo ao mesmo tempo os locais de hostelería da rúa dan menús para a xente que non pode ir ao Codillo. Un fin de semana de inverno que de outra forma pois estaría morto e que conseguimos que veñan pois este ano 800 persoas, non está mal. Si e non, eu creo que sí, que o presuposto, o orzamento total de festas como concepto festas é bastante grande. É certo que, por exemplo, nas festas da rúa fomos reducindo porque, polo menos no tempo que estuve en eu, e Luís continuou con esa senda, eso é así, optamos por non traer orquestas de 21.000 euros, porque nos parece, a min personalmente falo por min, vamos, me parece un despilfarro e ademais considero que non repercutían despois económicamente na rúa como tiñan que repercutir, porque se o Concello fai un investimento e se considera un investimento, non un gasto de 20.000 euros, ten que revertir de alguna forma, non? E a miña experiencia en anos anteriores, igual aquí me alongo un pouco, pero en anos anteriores que o mellor viña a París de noia e demais, o que vivín eu é que nese período, digamos, por exemplo, de descanso entre a festa de tarde e a festa de noite, no que a xente podería ir a pinchar algo, a xantar e a hostelería se podería ver beneficiada, non tiñamos ou non temos a día de hoxe todavía un sector preparado para asumir a toda esa xente, co cual é un diñeiro malgastado para min por parte do Concello. É certo que nesto das festas eu creo que hai... A xente non quere festas, pero non quere que lle quite esas festas. E son moi honesta con isto. Eu creo que a xente admite máis que falten, que é moi tremendo, pero admite máis que falten según que servizos, ou que un servizo sexa según que deficiente, se iso lle permite que logo no Brao haxa unha festa. Entón, forma parte tamén do que falaba antes, do estudo real dos gastos e do que costan os servizos que se dan no Concello. E logo, eu creo que chegado o momento, pois igual hai que salir e dicirlle a xente que preferimos, que estean as beiras rúas arranxadas ou que xa a festa. Falta moitísimo. É certo que os concellos, eu falo pola rúa porque sei que hai concellos que económicamente están moito mellor, pero absolutamente inasumible o mantimento do volumen de viais, de beiras rúas, de estradas, de rúas, de parques, etcétera, etcétera, de mobiliario urbano que temos, co orzamento que temos. E eu creo que temos un mal costume e que parece que todo paga o Concello e aquí, non sei, parece que en vez de facer campaña para mí estou facendo campaña para o inimigo. Eu creo que hai que empezar a compartir gastos, creo que hai que entender que as obras costan diñeiro e que cando se arranxa, non sei, unha beira rúa, unha rúa determinada, pois igual hai que facer comisións especiais e os veciños teñen que pagar unha parte do que supón o arranxo desa rúa, porque senón non hai forma humana, non a hai, de manter as rúas dignas, e creo que faltan moito, si, é unha evidencia que falta moito. Sen poñer excusas, eu non creo que faga falta poñer excusas, eu creo que o que hai que ser é honesto, ou honesta neste caso, coa realidade, o que non se pode ou non se debe para min é ocultar de información a xente. Quero dicir con isto, se o Concello da Rúa nun momento determinado tiña unha débeda de 4 millóns de euros, pois hai que salir fora e dicir hai 4 millóns de euros de débeda.
Entón, hai que recortar nun sitio ou hai que recortar de outro. E se nun momento determinado hai que suspender unha actividade porque non é asumible, pois hai que explicar, ou a inversa, se se pode facer unha cousa, hai que explicar. Eu creo que, ao final, a transparencia, que non as excusas, explicar, eu creo que hai que ser moi didáctico en política, tanto no bon como no malo, e creo que se fóramos máis didácticos, a xente se sentiría máis atraída pola vida municipal. Non, a día de hoxe é moito menor. É verdade que se asumiron unha serie de créditos que se están pagando conforme as pautas que están marcadas neses créditos. Hoxe nos estamos por baixo do nivel de endebedamento legal, bastante por baixo, como non hai conta xeral do último ano, non sei exactamente, pero como sei que se fixeron todos os pagos, calculo, e vou tirar para arriba para non equivocarme, pero estaremos nun 68% do orzamento, o límite legal está no 75%, hai concellos que están infinitamente peor. Eso no que ten a ver coa débeda viva, digamos, a débeda que son créditos. En que se debe? E eu creo que este é un problema que xa vimos lastrando, e ainda que se ten feito esforzos, costa moito, porque o orzamento da rúa é limitado, é o que é. Hai que estar máis o día nos pagos a proveedores. Eu creo que isto é fundamental. Eu creo que se unha empresa da rúa, sobre todo as empresas locais, as empresas pequenas, os pequenos negocios que surten o Concello e que viven bastante o día, e que unha factura que o Concello ya deu durante 3 meses, pois é moito diñeiro, 3 ou 4. Entón, eu creo que aí sí que hai que facer un esforzo gordo. Pois vai un pouco na liña do que falábamos antes. Eu creo que desde aquí se poden intentar facer políticas de atraer poboación, pero ao final, repito, se non hai unha política global por parte da Xunta de Galiza de favorecer o interior con infraestructuras que non temos, infraestructuras fundamentais, porque cada vez nos incomunican máis, e despois que se promova dunha forma decidida por parte de quen pode facelo, porque o Concello nos podemos rebaixar o IBI ás empresas un ano, por exemplo, pero iso ao final non te garante, moitos concellos poden facer isto, non? E non che vai garantir primeiro que veñan e logo que se manteñan e que as empresas, non? Entón, eu creo que ten que ser unha política de país. Eu creo que a costa está hiperindustrializada, ten unha saúde económica relativa, pero desde logo comparada co interior moito máis. Eu creo que a Xunta ten que decidir. Dicían que estará a legislatura do rural, aquí non o notamos, non? E eu creo que ten que ser de verdade unha política de país, porque senón o interior de Ourense, non a rúa, o interior de Ourense está condeado a perder populación, porque non hai traballo para a xente. Prioridade para o Concello, para min, esta sería fundamental, facer un estudo e logo facer un estudo de viabilidade, non sei como chamalo, un estudo da realidade vial, e tirar por aí. Eu creo que o Concello pide máis hoxe un mantimento real, isto que falabas antes dos baches, das chancas de caixa unha papelera rota, de mantimento que de grandes obras. Eu son bastante contraria, de verdade, ás grandes obras, porque o orzamento para facer unha grande obra se consigue, pero o problema das grandes obras logo é mantelas e dotalas. Temos aí un centro de día, para min, absurdo, no modo no que está hoxe concebido, un edificio que costou máis de 2 millóns de euros e que a día de hoxe ten 13 usuarios, 14, vai variando, pero está entre 13, 14, 15, cando máis ten unha planta inteira baleira, cando temos un centro de saúde absolutamente anticuado. Que quitaría? Pois quitaría este complexo que temos de que calquera tempo pasado foi millor. Eu creo que unha cousa que necesita a rúa, e ademais o necesita de forma urxente, é esquecer as décadas dos 50, 60, 70. Había moita xente, había moito movimento comercial, había moita actividade económica, porque foi produto dunha situación coxuntural, totalmente coxuntural, que non vai volver. Entón,
estar sempre pensando nas festas dos anos 70 que eran a bomba, de cando ibas á rúa da estación e había xente nos bares porque non sei que, eso non vai volver. A rúa pode ser cousas maravillosas, pero mirando a cara adiante, o que temos é que deixar de mirar para atrás porque eu creo que nos lastra esa mirada para atrás, nos lastra, porque non vamos volver ter, a non ser que haxa unha revolución, non vamos volver ter 8.000 habitantes na rúa, non nos vamos volver ter na situación na que estamos a día de hoxe. Entón, que temos que mirar as fortalezas actuais, cuáles son os nosos puntos fortes, a natureza que temos, o espazo que temos, as posibilidades que nos dá pois a viña, as posibilidades que nos dá a Louxa, as posibilidades que nos dá o Llano, as posibilidades que nos dá o Encoro de San Martiño, e de aí mirar para adiante, querernos un pouquiño máis e deixar de pensar eso, en que calquera tempo pasado foi mellor. É que un pouco de antes, non son de medidas estrelas, eu son de traballar como as formiguiñas non son de medidas estrelas, non gosto, creo que son un erro e que son un cancro, ademais, creo que aquí hubo un partido político fai, creo que 8 anos, que traía de medida estrela facer unha piscina climatizada por baixo do pabillón municipal. Eu dou gracias, de verdade, ademais tuveron a oportunidade de gobernar, non a fixeron, dou as gracias, de verdade, de que non se fixera, porque estas grandes obras e estas grandes son a ruína destes concellos. Eu creo que hai o vandalismo que hai noutros lados, o que pasa é que eu agora que pasei polo concello doe moito. O Concello da Rúa ten un orzamento moi pequeniño, temos 2 millóns, estirando moito, temos un orzamento de 2.800.000 euros, que non é nada. Vaise moitísimo de salarios, que os salarios non son salarios, non é persoal, é verdad que o persoal é o que dá os servizos, que dicir, vaise de diñeiro neso, non? Pero despois para gasto corriente e para investimentos hai moi pouco diñeiro, hai pouco, e hai que escoller moi ben no que se inviste. Entón, cando arranxas un parque ou cando colocas unhas plantas ou cando pois uns bancos novos, non sei, e o día seguinte están rotos, están queimados, dá moita rabia. E eu creo que entronca un pouco co de antes, é dicir, hai que aprender que o público é de todos, que o pagamos todos, que disfrutamos todos e que se non queimas a túa casa non tes que ir a quemar un parque infantil ou se non rompes a luna do teu coche non tes que ir a romper a luna do coche do lado. Non creo que teñamos máis de verdade que noutros concellos, penso que non. E polo que nos dice a Guardia Civil nas xuntas locais de seguridade, incluso estamos por baixo. Pero para min foi neste tempo que estuve no concello foi un dos grandes cambios de chip, non? Poñer unha barandilla que xa rompan o mesmo día, sabendo o que costa e sabendo o que costa repoñela. Fai pouco vi unha polémica no Facebook pola barandilla esta que está na rúa Doutor Vila, que dá unha imaxe terrible, eu concordo con que dá unha imaxe terrible. Eu estuve 2 anos na alcaldía e cambiei 3 veces os volardos, e os puñas hoxe e os 2 días iban pola noite a reventalos. E costaban moito diñeiro, e claro, con 99% da xente non nos rompe, pero dá unha imaxe da vila moi fastidiada. En contra, eu digo claramente. E é máis, eu creo que hai que replantexar, non replantexar, para min unha cousa que hai que cortar. De verdade, eu penso honestamente. Eu creo que estuvo ben no seu momento irmanarse, hai moitos concellos irmanados con outros, se fai unha visita, les volven e se acaba aí o irmanamento. Outra cousa diferente sería se houbera un intercambio económico, se realmente estes, non sei cantos anos levan xa, pero 18, 20, moitos anos de irmanamento tiveran servido para que houbera un intercambio económico entre os dous concellos e para que as empresas da rúa, os negocios da rúa, tuveran unha saída económica para os seus produtos. A realidade é que non é así. Entón, a meu modo de ver, para que sirve hoxe o irmanamento? Que vou ser moi dura nesto, para que veñan 5 ou 6 de vacacións un día e para que vaya a xente da rúa de vacacións a Almendralejo un día. O grupo que represento eu, non quero falar de forma individual porque é un debate que temos tido dentro do BNG
durante moito tempo, pero tamén destes 4 anos sobre todo, non? Eu creo que nós na legislatura anterior non valoramos realmente o custe económico que ten ese irmanamento para a rúa e estamos facendo unhas fichas de Excel para que a xente vexa e que valore, pero eu creo que non compensa en absoluto, e sobre todo coas carencias que temos, coas necesidades económicas que temos e coa pouca rentabilidade que lle sacamos o irmanamento. Moitas. En cultura aumentamos moito orzamento e iniciamos nestes 4 anos unha programación estable de teatro que non funciona todo ben que eu quixera. Na semana pasada, e non sei cando se vai emitir isto, pero vai pouco, houve unha obra de teatro infantil boísima, espectacular, que vende gañar moitísimos premios, e había 7 persoas no Centro Cultural Avenida e é un pouco frustrante a veces. Pero eu creo que é un traballo de fondo e eu creo que hai que facer a xente a ir ao teatro, por exemplo. Ahora recuperouse o cine comercial, está moi ben. Eu creo que ademais de cine comercial temos que, cando teñamos isto asentado, habería que traballar por facer ciclos de cine clásico, por exemplo, de cine temático, a Semana da Muller, ciclos temáticos, non tan vinculados ao cinema comercial estadounidense ou español, no seu caso, non? Eso polo que ten a ver co Centro Cultural Avenida. E despois, eu creo que hai que replantexar un pouco a política de subvencións nominativas que temos no Concello da Rúa. No Concello da Rúa damos subvencións aos clubes deportivos, que hai que dalas e están moi ben e hai que continuar, e tamén a asociacións culturais. Hai un problema na Rúa, que hai moi pouco asociacionismo en xeral, moi pouco. Somos unha vila que nos costa moito traballar así de forma conxunta, non? Pero eu creo que hai que darlle unha volta ao tema das nominativas. Eu creo que hai que apostar polas asociacións que realmente fan traballo cultural a favor da vila. E eu creo que hai que focalizar moito tamén, caso de que teñamos oportunidade, que se empezou a facer, pero evidentemente falta moito, na cultura do país, non só no teatro, sino tamén que se fixo menos na música ou noutras manifestacións culturais nas que temos traballado menos. Aumentou moito, por eso, o orzamento. Non é que aumenta o orzamento, que en vexa os orzamentos municipais, o orzamento de cultura vai incluído nunha gran área que inclúe as festas tamén, e é verdade que sempre as festas eran as que chupaban a máis grande parte dese orzamento. O que fomos facendo neste tempo, aparte de aumentar bastante esa partida, foi intentar ir equilibrando pouco a pouco. Se foi facendo en todos os exercicios, a verdade, quitándolle un pouco as festas e tirando un pouco máis para a cultura. Deportes, eu creo que apostar polo deporte de base. Eu creo que fixemos unha cousa boa para min, non sei se todo o mundo está de acordo, pero que foi eliminar os campus de fútbol e sobre todo de baloncesto que había, e foi unha decisión difícil porque o ano que o eliminamos era cando facía o 25º aniversario, e isto dos aniversarios a xente lles encanta, e claro que no 25º lle quitáramos habrá vender. Eu creo que era un tipo de campus que está moi mal plantexado, a meu modo de ver. Era tremendo chegar ao pabellón e encontrarte ali eu sou moi directo. Encontrabas ali un tiro de cervexa e os monitores non, era non. E depois era un campus que nos primeiros anos eu creo que funcionou moi ben, que Bravender era monitor e que había moita xente da rúa, da contorna, que iba a ese campus, que participaba do campus. Entón, entendo que no seu momento o Concello valoraba o gasto que supuña que sacaba con, os rendimentos que lle daban non só de imaxe, sino tamén para que os rapaces e as rapazas de por equipos puderan facer deporte, non? Con deportistas de élite. Eu creo que eso foi degenerando e creo que foi unha boa cousa poder suspendelos. E depois eu creo que hai que apostar moito polo deporte de base. Eu creo que hai que darlle unha volta importante ás escolas deportivas municipais. Hai algunhas que foron morrendo polo propio uso, como foron a de vólei ou a de karate, non? Pero nos temos moitas escolas deportivas que dependen do propio Concello, coas que hai que traballar e, repito, darlles unha volta, porque eu creo que o sistema que estamos utilizando hoxe pode ser moi mellorável.
Eu creo que hai que apostar polo deporte feminino. Este ano foi unha pena que o Club Deportivo Rúa feminino desaparecera. Parece ser que pro ano que ven vai volver, inda que sexa en forma de fútbol sala. O Gallá volva, porque eu creo que era un luxo poder ter un equipo feminino de élite, porque ao final era un equipo feminino de élite o que tiñamos aquí. E logo creo que hai clubes como o Clube de Tenis que ten feito un traballo con moi poucos medios durante moitísimos anos, moi importante polo deporte na rúa. Hai que seguir premiando ese tipo de clubes. E eu creo que o deporte está en mellor situación que a cultura na rúa. Con todas as eivas que ten, eu creo que está en moita mellor situación o deporte que a cultura. A Feira do Viño de Valdeorras, pois, cando marchou da rúa, eu creo que foi un mazazo, sobre todo pola forma na que marchou. Eu creo que o goberno municipal nese momento non soubo reaccionar. Desde o Concello témolo apoiado, porque eu creo que é importante apoiar a Feira do Viño de Valdeorras, porque temos a rúa é o Concello da comarca, é a cuna do Valdeorras. Somos o Concello da comarca con diferencia que máis bodegas temos registradas no termo municipal. Eu creo que temos que apoiar a Feira do Viño. No seu momento surxiu a Bacofesta, eu creo que foi como un como un golpe de peito dos rueses, non? Nos quitaron a Feira do Viño, pois facemos a Bacofesta. Bueno, eu creo que a día de hoxe, por sorte, son dous conceptos totalmente diferentes. A Feira do Viño se está convertindo nunha cousa moito máis profesional, que eu creo que é o que ten que ser, e a Bacofesta está sendo unha festa, que tamén penso que é o que ten que aspirar. E, sen máis, nos encantaría que tuvera quedado na rúa, sí. Que o concepto tal e como estaba na rúa estaba esgotado, a meu modo de ver, sí, tamén estaba perdendo folle. No barco, se conseguiron darlle un novo pulo, pois ali seguiremos apoiando. O Concello da Rúa ten feito que tuve a sorte de aprobar eu, inda que ahora hai veces que me tiro dos pelos por terlo aprobado, non? Era moi necesario ter aprobado o plan de urbanismo, facía moita falta, nunca houbera. Pero é tremendo que despois de 16 anos facendo un plan de urbanismo, hoxe non exista un terreo dispoñível para un centro de saúde, que é a realidade. E me explico. Quen mire o plan de urbanismo vai ver que existen uns terreos delimitados para centro de saúde. A realidade é que na práctica eses terreos non se poden executar, e non se poden executar porque o goberno anterior, e o digo como é, mentiu os propietarios deses terreos, engañounos, e lle fixeron ver que iban a cobrar por eses terreos un diñeiro X, que ao final non é que non foran a cobrar, senón que encima tiñan que pagar eles, porque é certo que se facía esa modificación urbanística lle correspondía pagar os propietarios. Entón, en que situación nos atopamos? E me dá moita rabia, moitísima rabia, me molesta moito ver o actual portavoz do Partido Popular no Concello da Rúa e exalcalde salir nos medios como saliu fai poucos días, dicindo que o Concello non executa o centro de saúde porque non quere, cando ele é responsable directo de que neses terreos non se vai a poder executar nunca un centro de saúde, porque os propietarios, e eu defendo os intereses do Concello, o interés xeral, e nós estamos na pel do Concello. Ahora, eu entendo os propietarios que se sentiron enganados e que cada paso que se queira dar nese terreo nos van levar a un contencioso. Eu o vexo así. Entón, para mí eses terreos están desbotados. Ora, o outro debate sería se é necesario realmente coa perda de poboación que temos e tendo aí o centro de saúde, o centro de día que temos en Fontei, que está nun punto neurálxico do Concello, centrado no medio da vila, un edificio que, xa digo, toda a primeira planta está a día de hoxe en desuso, porque non hai usuarios. Tendo iso aí, se hai que facer outro investimento. Por iso digo que non son moi partidaria das grandes obras, porque ao final nos encontramos con 3 mortos de edificios que hai que manter e que non damos enchido. Entón, eu creo que tendo aquí este edificio, e temos feito nesta legislatura traballos co Consorcio de Igualdade e Benestar, que non está moi pola labor. É verdade que a Consellería da Sanidade era máis proclive, o Consorcio lle costa máis, pero creo que hai que seguir traballando aí. Porque o centro de saúde actual, remodelado, arranxado para 13, 15, 20 usuarios dun centro de día, é un edificio máis que suficiente, e o centro de día podía ser un centro de saúde
fantástico e ideal, e xa o temos feito. Eu non creo que estea deteriorado o Aguillón. Eu creo que o Aguillón é unha superficie na que o Concello ten investido moito diñeiro, moitísimo diñeiro en mantimento. Ese diñeiro que se inviste non se ve reflectido na realidade de como está hoxe o Aguillón. No Aguillón ahora se vai facer unha obra importante no Aguillón, non sei se empezará antes das eleccións ou vai ser depois, pero vai haber unha obra de remodelación importante aí, tanto do paseo da pista roxa que está toda levantada, bueno, varias cousas, non? Vaise meter riego que está estropeado porque as raíces das árbores se comeron o rego, entón non se pode regar, estamos sin motobomba, non podemos regar, bueno, ten unha serie de eivas evidentes, non? É un espazo moi grande no que eu creo que hai que investir máis, pero tamén é certo que un pozo sin fondo, que dicir, o Aguillón é un espazo no que o Concello da Rúa estará metendo diñeiro de forma indefinida, porque é un espazo moi amplo, con moitas particularidades que hai que atender. Eu creo que é un luxo ter o Aguillón e volvendo igual a unha pregunta que me facías antes, unha das cousas que hai que facer a meu modo de ver na legislatura seguinte, atender o Aguillón. Eu creo que hai que, o intentamos nestes anos, pero é difícil, hai que falar primeiro con Confederación Hidrográfica e con Iberdrola, que son os responsables, ambos os dous, do encoro, para que o saneen, porque non está en condicións. Temos feito traballo, pero é moi difícil, moi difícil. Poño un exemplo pequeniño, e non estou igual me estendo, perdón, pero o primeiro ano que estuve en unha alcaldía había unha plaga de rabazas, nos quixemos limpalas, e a Confederación non nos deixaba limpar as rabazas, non nos deixaba, non é que non nos axudara, é que non nos deixaba usar medios mecánicos, entón había que quitalas a mao, claro. Fomos varias tardes e varias mañás e desde o Concello e voluntarios, houve xente voluntaria da rúa que foi, pouca, pero houve xente que foi. Pero eso non é forma de facer nada, non? Nin é responsabilidade do Concello, o Concello bastante tería con atender o Aguillón en sí. Eso sería o primeiro, o encoro. E depois deste lado xa digo, hai moito que meter, pero, bueno, eu creo que hai un plantexamento interesante. Nos empezamos, vai 3 anos a facer un arboreto, unha parte da chopeira que se talou, que había que talar sí ou sí, e me estendo nesto, creo que hai que seguir talando chopeira. É un perigo, tal e como está, os chopos estarán moi ben se explotan para madeira e se cuidan e se entresacan e se atenden, non? Pero as árbores que hai, calquera que se acerca a cola do embalse o ve, en cuanto ven un pouco de aire, caen e caen e caen, e temos tido moitísima sorte, moitísima, eu creo que hai que seguir por aí. E o espazo do Arboretum, con este proxecto que che comento que se vai facer no Aguillón, vai mellorar, vanse, bueno, sinalizar as árbores, eu creo que é un proxecto a medio e longo prazo, pero que vai ser bonito e é un espazo que a xente da rúa lle encanta. O Aguillón merece todo o que se invirta ali porque o que temos. O acceso ao polígono, pois vamos a esperar pola autopista a ver que nos din. Igual dentro de 15 anos temos acceso ao polígono. Forma parte do que che comentaba antes. Eu creo que a Xunta de Galiza Valdeorras non lle interesa máis mínimo, o cual é sorprendente, porque somos evidentemente un dos motores económicos do país. É verdad que dentro do ser o motor económico do país, a rúa non somos o motor económico da comarca, non? A louxa non está aquí, que é o que influe. Pero isto non significa que abandonen o interior como o fan. No polígono se ten feito un investimento moi grande, no último ano da legislatura anterior e no primeiro desta se teñen invertido ali 300.000 euros no acceso concreto do Aguillón, do polígono, na urbanización do polígono se ten metido moito diñeiro, pero até que non haxa un acceso real coa Nacional 120 eu creo que é importantísimo, sí. Que non nos van a dar diñeiro para eso, prácticamente seguro que non, porque desde o momento no que proxectan unha autovía non van a investir unha conexión cunha nacional cando están pensando nunha autovía, co cual estamos falando, sendo moi optimistas e pensando que todo o mundo quere autovía por onde dicen que vai autovía, 15 anos, ao mellor. Isto é unha realidade, quen diga outra cousa, minte. Sí, eu tamén o penso, sí.
non sei por qué, eu creo que moitas veces os propietarios e as propietarias de vivenda teñen que empezar a poñer, claro, non vas mal vender, eu entendo a xente que fixe un investimento e non quere mal vender, non? Pero creo que hai que poñer un pouquiño os pés na realidade actual, non só da rúa, sino do país, e ver en que situación económica está o país e cual é a realidade de prezos, de mercado, a realidade de mercado, non? Dá rabia a veces desde o Concello que chegue algunha xente, por exemplo, que quere montar un negocio, tú sei que falas máis de vivenda, de pisos e de vivenda, pero falo tamén de baixos, non? E non consiguen un aluguer a un precio razonable e que moito propietario, moita propietaria prefira ter un baixo desocupado, igual que un piso desocupado, antes que rebaixar un pouco o aluguer, é a veces frustrante. O Concello da Rúa ten ademais un problema no que ten xa a ver coa vivenda. Nós non temos vivenda pública municipal de alugueiro, que eu creo que é unha cousa que igual é unha cousa na que hai que traballar. Eu creo que ademais coa de vivendas vacías que hai hoxe no Concello, igual o Concello é unha das cousas, non temos un duro, pero unha das cousas polas que se pode optar por parte do Concello por adquirir algún inmoble é buscar pisos de aluguer a un precio público razonable, porque é certo que hai moita xente que non pode acceder á vivenda e é moi fastidiado tendo a cantidade inmensa de inmobles baleiros que temos. Eu creo que da política nunca te vas. Da política institucional? Non sei, non levo tanto. Levo ahora mesmo na rúa 6 anos. Eu empecé en política institucional en Ourense en 2003. Logo estuve en fora moitísimo tempo. E volvín porque a política, que non a política institucional, eu creo que se te interesa, che vai interesar toda a vida. E se teis o gusanillo dentro, vai lo ter toda a vida. A política institucional municipal queima, nunca se pode cuspir para arriba, ni moito menos, non? Pero eu falando así con un compañero que ahora como se retira, parece que definitivamente o podo decir, Miguel Bautista, alcalde de Petín, que cando acabe esta legislatura levará sendo alcalde 20 anos, eu entendo que queima moito. Eu non me vería nunca na vida, xa non digo na alcaldía, que madre mía, pero 20 anos na política municipal son moi duros. Non creo, non me vexo. Bom, eu creo que deberían confiar en nós, ou espero que confíen en nós, ou en min neste caso, porque agora mesmo xa me coñecen ou nos coñecen. Eu creo que no tempo que estuvemos aquí iniciamos un camiño, unha senda de apertura do Concello, no que a xente volveu a entrar ao Concello todo o mundo igual, independentemente da ideoloxía que tuvera, independentemente das afiliacións políticas que tuveran, e se relacionaron co Concello de igual a igual, que eu creo que é unha cousa moi importante. Tamén porque eu creo que fixemos unha labor, e falo en pasado e logo falarei en futuro, non? Porque fixemos unha labor un pouco didáctica, que vai un pouco tamén polo que iba antes, non? De explicar as cousas que se poden facer e as que non dicir ya todo que sí a xente porque sí, porque eu creo que é un craso erro, e hai que explicar cando se di que sí por qué, e cando hai que dicir que non por que se di que non, e que a xente entenda como ten que ser o Concello a nivel público, non? Para que sexa para todo o mundo igual. E despois porque eu creo que principiamos tamén unha senda de recuperación económica e de moito esforzo, pagando administracións que levaban moito tempo sin cobrar do Concello da Rúa, e non tivemos tempo, non? Eu creo que houve unha boa sintonía de nós co Concello en xeral, e eu creo que era interesante que nos deran a oportunidade de poder levar adiante ese traballo durante 4 anos. Eu creo que a Rúa se vería beneficiada, que vou decir eu, non? Pero eu creo que a Rúa se vería beneficiada.